Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos unha xornada máis na radio, na televisión municipal, co informativo hoxe, martes 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación contra a Violencia sobre as mulleres, da que ocuparemos gran parte deste informativo. Falaremos deso, pero tamén da programación do Nadal, que haberá xa co encendido das luces este sábado. Tamén esta fin de semana hai un monólogo de Leti da Taberna. De eso falaremos, tamén da Asociación de Veciños de Queixas, que volveren ao programa Quen anda aí da Televisión de Galicia para este venres. Falaremos dun pleno ordinario que corresponde este mes, será este xoves ás 9 da noite, da renovación do DNI, da Oficina de Rexistro Clave, das axudas á natalidade, que estamos nos últimos días para poder solicitalas nesta anualidade, do termalismo do inserso e do tempo, que para mañán hai unha melloría, menos precipitacións, alternancia de nubes e claros. Como decíamos, hoxe se conmemora o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. O Concello de Cerceda conmemora tamén este 25N, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, de diferente xeito. En calquera caso, tiña previsto unha andaina debido ao mal tempo para poder disfrutar da mesma, suspendeuse. Hoxe, martes, día 25, suspendeuse esa andaina que iba a chamarse Camiña contra a Violencia á Muller. Cerceda Camiña contra a Violencia á Muller. Pero sí, ás 12 do mediodía, tivo lugar a lectura dun manifesto que imos a relembrar. O 25 de novembro é un día que nos atravesa como sociedade, coa conmemoración do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Unha data de memoria, de denuncia e de compromiso. Unha xornada para recordar a todas as mulleres asasinadas a mans da violencia machista, para acompañar as superviventes e as súas familias. É un día de determinación colectiva para renovar o compromiso do noso país cunha vida libre de violencia para todas as mulleres e nenas. A violencia de xénero é a expresión máis extrema dunha desigualdade histórica. É unha violación de dereitos humanos, un ataque directo aos valores democráticos e á dignidade das mulleres, polo mero feito de selo. Trátase dunha violencia estrutural dirixida cara ás mulleres polo mero feito de selo. Non é un fenómeno illado, é un problema de Estado e combatelo non é só unha responsabilidade política, senón un imperativo ético. España avanzou con firmeza nesta loita, grazas a unha política pública sostida, un marco legislativo robusto e unha rede de alianzas institucionais e sociais que resistiu mesmo nos contextos máis adversos. Este ano conmemoramos ademais un fito decisivo, como a renovación do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, aprobado o pasado mes de febreiro con amplo apoio parlamentario. Este novo acordo ampliou o número de medidas de 290 a 461. Recoñece novas formas de violencia, económica, digital e vicaria. E reforza a súa dotación orzamentaria, con 1.500 millóns de euros para os próximos 5 anos. En coherencia con ese pacto de Estado, o Goberno aprobou o anteproxecto de lei orgánica de medidas fronte á violencia vicaria, que por primeira vez recoñece como delito autónomo no noso Código Penal este tipo de violencia que se exerce contra as mulleres a través das súas fillas e fillos. A violencia vicaria é a forma máis cruel de violencia machista. Ataca onde máis doe. Hoxe, máis de 1.400 menores están en risco, segundo o sistema Biogen, sistema de seguimento integral nos casos de violencia de xénero. Lexislar sobre esta realidade era un clamor social. Con esta lei, búscase visibilizar, previr, sancionar e erradicar esta violencia situando unha vez máis a España na vanguarda da igualdade e reafirmando algo esencial. Estamos coas vítimas, nunca cos agresores. A realidade obríganos a non baixar a garda. 38 mulleres foron asasinadas este ano. Desde 2003 son 1.331 as vidas arrebatadas. Desde 2013, 65 menores foron asasinados en contexto de violencia vicaria e 486 nenas e nenos quedaron orfos. Detrás de cada cifra hai un nome, unha historia, unha familia rota. Non hai espazo para a indiferenza nin para a equidistancia, ou estamos coas vítimas ou alimentamos o silencio que as desprotexe.
É necesario seguir investindo en prevención, educación, formación, atención especializada, protección institucional e xustiza coa perspectiva de xénero. Así como seguir traballando para que con urxencia se aprobe a Lei de Violencia Vicaria e para que o Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero se cumpra e implanta de forma efectiva. Somos plenamente conscientes de que o contexto nacional, europeo e internacional exixe esta alerta. Medran discursos autoritarios que cuestionan consensos fundamentais sobre os dereitos das mulleres. Defender a igualdade é combater a violencia machista, é defender a democracia. Negar esta violencia, desacreditar a quen traballa coas vítimas ou faltar ao respeto ás mulleres asasinadas non só é inaceptable, é profundamente perigoso. Quérennos devolver a un tempo de silencio e desigualdade atacando directamente o feminismo e os dereitos conquistados. Fronte a este retroceso, no Concello de Cerceda posicionámonos con claridade. Non permitiremos que se poña en xogo a igualdade, a liberdade nin a seguridade das mulleres. Han a toparnos en fronte, xunto coas vítimas e con todas as persoas que defenden unha sociedade xusta e libre e democrática. Hoxe, como cada 25 de novembro, unímonos á chamada de Nacións Unidas e reafirmamos un compromiso que é político, pero tamén vital. Non retroceder ni un milímetro, porque é posible, e é a nosa obriga, acabar coa violencia contra as mulleres, e porque cada vida salvada é a maior vitoria dunha sociedade democrática. Cerceda está en contra da violencia ás mulleres. E con relación ao Día Mundial da Non Violencia contra as Mulleres, tamén se organiza o venres 19 de decembro unha charla informativa sobre a violencia sexual e agresións sexuais con alumnos de cuarto da ESA do Colexio do Cruce. O Concello tamén colabora ademais coa campaña Pasos Firmes, Pasos Seguros da Mancomunidade cos colexios da que tamén imos agora a ver. En principio, as concelleiras Catrina Queijo e Cristina Capelán estiveron precisamente no Colexio O Cruce para ver esa campaña Pasos Firmes, Pasos Seguros, en que consiste, como é para loitar contra a violencia sobre as mulleres. Bueno, pois agora estamos tamén con Yolanda, que é a que coordinou todo isto, supoño que a que nos pode falar con máis detalle en que consistiu. Pois fixemos unha actividade coas nenas e nenos de terceiro e cuarto de primaria para a conmemoración do 25N, da eliminación do día da eliminación da violencia de xénero, e o que fixemos foi pois concienciar as nenas e nenos sobre tipos de violencia, que é o que non é o respecto. Entón elaboraron pois cartéis, lemas con frases, fixeron como un pequeno brainstorming de ideas do que eles consideraban que era respeto, que era o bo trato, as boas palabras entre os compañeiros, pois un pouco a concienciación, non, dos diferentes tipos de violencia e como podemos eliminalo, empezando no ámbito educativo e podendo extrapolalo tamén pois fora do que é o colexio. Pois os 36 zapatos que trouxeron son 36 as mulleres que faleceron vítimas da violencia de xénero este ano, e daquela pintamos en representación desas 36 mulleres 36 pares de zapatos que os representan, e os nenos decidiron que lle podíamos chamar a esta exposición Quero seguir camiñando, ningunha muller merece morrer, simplemente pois isto foi como a representación de 36 pares de zapatos que quedaron vacíos porque faleceron estas 36 mulleres no que levamos de ano. Cada vez máis notase a sensibilidade, sobre todo dos nenos, que seguramente no ámbito familiar tamén se está facendo unha concienciación, ademais de no ámbito educativo, e notase cada vez máis que teñen máis sensibilidade a todos os tipos de violencia, e concretamente a violencia de xénero. Bueno, pois estamos nun día sinalado, o 25N, e queremos que nos contedes, bolas 4, que é o que fixeches aquí, que é o que hai aí detrás xusto. Fixemos un mural para representar o que podemos facer e o que non contra a violencia de xénero. Contra as mulleres. E ademais vos sodes mulleres. Cal foi a túa aportación? Pois nós aquí escribimos como pois unhas oraciones de contra a violencia de xénero. Sí. Moi ben. E canto tempo vos levou? En alrededor de 2 ou 3 días, máis ou menos. E quen foi a mestre que vos axudou? Colianda. Que pensas deste día? Yo sé que me gusta mucho arte, mucho lingua galega,
Matemáticas, lengua castellana y educación física. Muy bien. Y lo mismo te pregunto a ti. De este día, ¿qué sabes? Pues que aquí celebramos que ya no haya tanta violencia de xénero como antes. Pois rematamos aí a información sobre o 25N, que esperemos que non haxa que estar celebrando ou rememorando todos os anos, porque desapareceu a violencia contra as mulleres. E agora falamos da programación do Nadal, porque este sábado que ven, día 29 de novembro, será o encendido das luces de Nadal, tanto nos campos da Feira de Cerceda como no campo da Feira das Nenas da Silva. Será dende as 6 da tarde ata as 8, de 6 da tarde ata as 8, donde haberá ademais degustación de filloas gratuitas ao longo de todo ese tempo. Sobre as 6:30 se encenderán as luces no campo da feira, donde tamén haberá, no de Cerceda en concreto, un poblado navideño feito pola artista larachesa Anomar. Tamén se pode apreciar na entrada da Casa do Concello un Belén realizado pola mesma artista, por Anomar. Eso será para este sábado. E dentro da programación do Nadal, o xoves 18 de decembro, de novo estará en Cerceda Papá Noel, que vai a visitar dende os máis pequeniños, dende a escola infantil Os Pillabáns, aí estará Papá Noel, pero tamén vai a estar no Colexio Celso Emilio Ferrero da Silva e no Colexio Cruce de Cerceda, e visitará tamén os maiores no Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda, incluso tamén irá percorrerá establecementos comerciais do casco urbano de Cerceda. Logo, máis adiante, queda pendente a cabalgata de Reis e as recepcións dos Reis Magos, que vai a ser o día 5 de xaneiro do ano que ven. O horario da cabalgata comenzará ás 4 da tarde con un percorrido polo Concello, e logo sobre as 7:30 será a recepción no auditorio das súas majestades os Reis Magos. Eso será, en principio, ao resumo da programación do Nadal que organiza o Concello. Esta fin de semana, en concreto este sábado, día 29, hai un monólogo de Leti da Taberna. Este sábado, día 29, ás 8:30 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, terá lugar un monólogo de Leti da Taberna chamado Enredada. É un monólogo gratuito, pero deben inscribirse na web do Concello, porque, en este caso, poden superarse as plazas vacantes ou as plazas que hai libres no auditorio, ao que é o seu aforo. Polo que, para este monólogo deste sábado, día 29, ás 8:30 no Auditorio Municipal, monólogo gratuito de Leti da Taberna, poden inscribirse directamente na páxina web do Concello, nun enlace que aí atoparán. Leticia Miraz, máis coñecida como Leti da Taberna, é taberneira de nacemento e sociosanitaria de formación. En maio de 2020 comenzou a subir contidos a TikTok e actualmente acumula dúcias de miles de seguidores nas redes sociais, convertíndose nunha taberneira virtual. Utiliza a retranca para realizar crítica social. Máis temas. A Asociación de Veciños de Queixas, co colaboración do Concello, volven a organizar unha excursión ao programa Quen anda aí, a grabación do programa Quen anda aí da Televisión de Galicia. A Asociación de Veciños de Queixas volven a organizar unha excursión a grabación do programa da Televisión de Galicia Quen anda aí, que ademais terá como singularidade o encendido das luces do programa. Será este venres día 28, cando se grabe, cando teña lugar a grabación, este venres día 28, de 2:30 da tarde a 7:30, de 2:30 a 7:30 en Ordes. Hai un servicio, se pode ir en bus que pon os organizadores, que saín dende Xesteda, polo Calvario, polo Pau do Lobo, pola Estación de Queixas e polo Museo do Moucho para sair cara a Ordes. Hai que anotarse previamente, é gratuito, pero poden anotarse no teléfono ou no WhatsApp 661 65 3102, 661 65 3102, e ademais repartiránse auga, froita e chocolatinas durante a grabación. Máis temas. Este xoves corresponde o último pleno ordinario do ano. Hai pleno ordinario este xoves a partir das 9 da noite no Salón de Plenos da Casa do Concello, un pleno que será retransmitido en directo pola radio e pola televisión de Cerceda e tamén en internet na nosa canle de YouTube TV Cerceda. A orden do día pois será un primeiro punto coa modificación de ordenanzas fiscais polo enganche da agua e o servicio de sumidoiro,
E, segundo punto, modificación do regulamento do Servicio Público de Saneamento de Aguas Residuais. Hai un terceiro punto, que son a aprobación das contas xerais do exercicio do ano pasado, 2024. Haberá dación de contas de decretos da alcaldía, mocións, rogos e preguntas. Un pleno ordinario este xoves, día 27 de novembro, a partir das 9 da noite no Salón de Plenos da Casa do Concello. Tamén lle recordamos que poden renovar o DNI en Cerceda ou tamén o pasaporte. O próximo mércores 3 de decembro se pode renovar o DNI ou o pasaporte en Cerceda. Teñen que coller a cita na Policía Local de Cerceda, na planta baixa da Casa Consistorial. E tamén na planta baixa da Casa do Concello se dispón de unha oficina de rexistro clave para que calquera veciño poda acadar o rexistro clave, a identificación clave, sin ter que desplazarse fora do Concello. O Concello emite estas credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas diferentes administracións. A obtención da identificación clave se fai na Casa do Concello ante un empregado público que verifica a identidade mediante a presentación de un DNI ou un número de teléfono móvil, donde chegará mensaxe SMS de benvida ao sistema. Clave é un sistema, lembren, que permite, importante, a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites. En calquera caso, xa está a dispor dende fai máis de un ano este servicio na Casa do Concello. Estamos nos últimos días para poder pedir as axudas á natalidade. O domingo que ven, este domingo próximo, é o último día. Remata o plazo para solicitar a axuda as axudas que dá o Concello para a natalidade. Axudas ao fomento da natalidade e asentamento poboacional. Unha axuda directa de un pago de 300 euros anuais por fillo nacido, adoptado ou por acollemento entre 1 de novembro do ano pasado e o 30 de outubro deste ano. O pago, insistimos, de 300 euros. As solicitudes poden facelas a través da sede electrónica do Concello ou presencialmente no rexistro, na planta baixa da Casa Consistorial. Tamén lle falamos do termalismo social do Inserso, porque para aqueles que queiran ir á primeira quenda, que vai dende o mes de febreiro do ano que ven ata agosto do ano que ven, de febreiro a agosto, teñen de prazo ata o día 4 o próximo mes de decembro, ata o 4 de decembro, para poder solicitar praza para o programa de termalismo do Inserso para a primeira quenda. Se queren ir na segunda quenda, que sería dende setembro a decembro, teñen de prazo aínda ata o 15 de maio para poder inscribirse, para poder anotarse. En calquera caso, se queren que lle axuden a tramitalas ou facelo directamente a través dos servicios sociais da Casa do Concello. Están na terceira planta ou poden acceder telefónicamente con 981 68 60 68. Xa rematamos co tempo. Mañá en Galicia quedaremos baixo a influencia anticiclónica feble, con unha situación na que agardamos néboas matinais en zonas do interior que darán paso a ceus con intervalos de nubes e claros con momentos de ceu parcialmente nubrado, temperaturas sin cambios significativos, vento frouxo de dirección variable e ausencia xa de precipitacións. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis. Gracias pola súa compañía, saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.